Quero presentarvos a Gasde, moito máis que un centro de día. Nacemos no ano 1999 coa creación do primeiro centro de día privado de Galicia, nun momento en que aínda non se coñecía ese concepto. Dende entón, abrimos as nosas portas para atender a centros de usuarios e familiares. Ademais, colaboramos con institutos, universidades, ximnasios, organizamos desfiles de moda e fomos impulsores da primeira asociación de centros de día de Galicia, hoxe coñecida como a CEDEGAL. A nivel estatal, puxemos a semente para a creación da primeira plataforma de centros de día nacionais e non nos detivemos aí. A nivel internacional, chegamos hasta Uruguai, onde impartimos formación a profesionais do sector xerontolóxico. Desde 2023, os centros de día xestionados por Agasdep son colaboradores do noso programa Pedalear e Conversar, no que voluntarios da Fundación acompañan a persoas maiores con mobilidade reducida nun paseo en triciclo eléctrico coa finalidade de disfrutar dunha experiencia gratificante, conversando, compartindo historias e sentindo, en definitiva, o vento na cara. Co paso dos anos fomos vendo que ao mellor os familiares recorrían a nós para que lles aconsellemos no cuidado do fogar, para como teñen que actuar en certos casos, para previr accidentes, para previr caídas, para ter un poquito máis entretida esa xente no fogar e con a relación tamén que poden ter no barrio día a día, que tamén teñen as súas dificultades ir a comprar con unha persona que sea moi dependente. Bueno, ha sido una idea genial de la directora del centro de Día Frama y nos ha gustado muchísimo, sobre todo porque era una forma de acercar los niños a los mayores y los mayores a los niños, ¿no? Es una forma de educar a los niños, sobre todo en agradecimiento a toda la vida que nos han dado a los mayores, que gracias a ellos estamos aquí, ¿no? Pues les encanta, ¿no? Y cuando ven que un niño puede con un mayor, bueno, pues a los abuelos les chifla eso, ¿no? Sí, está más alegre, mejoró a todos los niveles. Tardábamos una hora en ir caminando a casa, ahora va caminando media hora, está mucho más ágil, más contenta. De hecho, llega el sábado y está como que a ver qué hago hoy. Moito máis que centros de día. Desde a creación do primer reglamento interno de centros de día hasta a formación en Uruguai, seguimos avanzando con compromiso e innovación.